Os cambios propostos no proxecto de remodelación da fachada marítima da parroquia de Aguiño, concretamente os referidos á Rúa Castelao, motivaron as queixas dun grupo de veciños. O alcalde defende a necesidade de dotar a vía dun único sentido, en aras da accesibilidade. Aí hai 1 millón de euros que se perderían se non van para esa obra, pero sobre todo eu creo que o que perderíamos é esa conciencia que temos que ter todo o mundo de que o dereito ás persoas entrar e salir da súa casa con unhas beiras rúas accesibles, pois é un dereito innegociable, irrenunciable e que creo que debía ser a nosa meta. Cando esa carretera ten un ancho de vía que non permite doble circulación, non permite aparcamiento e non permite unha beira rúa accesible, temos que apostar por algo. Bueno, eu creo que Europa, España, Galicia e este goberno local aposta porque a xente teña dereito a entrar e salir da súa casa. Manuel Ruiz non ten dúbida de que as críticas ao proxecto impulsadas polo partido da oposición PBBI, que presentou unha moción ao respecto, responden a motivacións políticas e non urbanísticas. Porque hai un grupo político que é o PBBI que a presentou en pleno, pero é que sendo concellal o que hoxe en día é o portavoz e presidente do PBBI fixo dirección única á Rúa Sálvora, é dicir, cando un iba precisamente á Rúa Castelao desde Carreira, cruzaba pola Ría Sálvora. Aí xa 10 anos que por aí xa non se pode entrar, polo tanto, para os que veñan de Carreira, a zona de entrada vai a ser a mesma que utilizan a día de hoxe. E simplemente os que veñan de Castiñeiras, ao non poder entrar por Castelao, van a ter que dar unha pequena volta. Pero volvo a repetir o mesmo, unha volta en coche, sentado. O malo é o que quer salir da súa casa con unha silla de rodas e non pode. En definitiva, que claro que entendo que hai unha motivación política importante porque saben que esa obra vai mudar a faciana de Aguiño e vai a gustar á xente. Dende o Concello explican ademais que o cambio na Rúa Castelao é só unha parte dun ambicioso proxecto orzamentado n'1 millón de euros que cambiará por completo o bordo litoral de Aguiño. Construirase un paseo marítimo ata a zona da Cobasa, onde se creará un área de lecer. Procederase tamén á reordenación dos accesos ao porto coa construción dunha rotonda, o que permitirá gañar terreo para unha praza pública de uso veciñal.